Bueno, pois un inicio de curso político marcado pola crise económica, polo impacto que a crise económica está tendo no noso país, en forma de desemprego, en forma de baixa actividade e polas cifras que estamos vendo tanto de incremento do desemprego no mes de agosto. É un inicio de curso marcado tamén polas demandas que desde o nacionalismo facemos dun maior autogoberno e, por tanto, dun estatuto de nación e a actitude dos partidos estatais, acabámoslo de ver no Congreso, votando en contra de que Galiza poda ter competencias en materia de tráfico que desde hai máis xa de 20 anos teñen Cataluña e Euskadi. Este é o contexto no que o Bloque Nacionalista Galego vai traballar neste período de sesións, defendendo o país, defendía é unha política posta ao servizo das maiorías sociais, defendendo a nosa lingua e a nosa identidade e, desde logo, traballando para que Galiza conte cun maior autogoberno. Pois as liñas estratégicas que vamos seguir neste período de sesións, neste inicio de curso político, van ser continuar coas que estivemos levando ao longo da legislatura. En primeiro lugar, a defensa dos servizos públicos. A defensa dos servizos públicos nun inicio de curso escolar e nun inicio de curso universitario marcado polos recortes, marcado polos axustes e marcado tamén pola aplicación dese decreto contra o galego que, ademais, está comprometendo e ameaza a liberdade de moitos profesores para impartiren en galego asignaturas como matemáticas ou ciencias ou as asignaturas do ámbito tecnolóxico. Un inicio de curso tamén na sanidade marcado polos recortes que experimentamos este verán en forma de peche de hospitais, peche de camas, non sustitución das vacacións do persoal e, por tanto, incremento das listas de espera. Inicio de curso marcado polo desmantelamento e a privatización do sistema galego de benestar que construíra o nacionalismo desde o goberno e que o Partido Popular está derrubando co desmantelamento do consorcio, cun exemplo que penso que pode ilustrar perfectamente o que está acontecendo. 4 residencias para maiores que o BNG deixou construídas, o Partido Popular foi incapaz de abrilas nos 15 meses, case 16, que leva xa no goberno. É un inicio de curso tamén marcado por esa demanda de máis autogoberno, por tanto, polo traballo a prol dun novo estatuto. Presentamos xa como BNG a nosa proposta o sábado día 4 de setembro e tamén, porque non dicilo, polo traballo a prol dunha economía posto ao servizo da xente. E agora, cando imos experimentar as consecuencias da reforma laboral pactada polo PSOE e o PP, e agora, cando imos empezar a ver tamén as consecuencias dese decreto lei de privatización das caixas pactado polo PSOE e polo Partido Popular, e agora tamén, cando seguramente, de acordo cos dictados do Fondo Monetario Internacional, o goberno español vai acometer esa reforma das pensións. Bueno, imos ver cando un entende, non?, que a democracia sobra, que o debate público non interesa, que o pluralismo informativo é un estorbo, o Parlamento, por tanto, a casa do debate, a casa do contraste, a casa no que os intereses diversos da sociedade teñen que confluir, teñen que confrontarse en termos democráticos para chegar a solucións e para acadar acordos, sobra tamén. Por iso non é casualidade, non?, que reformas como esta reforma que ven agora da Lei de Caixas se vai a facer por un procedimento de leitura única que, en suma, quere decir que nunha mesma mañán se debate a lei e se aproba xa definitivamente, case sen lugar a que se formulen e se debatan as emendas da oposición. Así mesmo se aprobaron moitas outras leis por procedimento de urxencia, por procedimento de leitura única, pero isto non acontece só aquí. Non é casualidade que a reforma da Lorca, da Lei de Caixas a nivel estatal, se fixera por decreto lei, furtando tamén ese debate no Parlamento. Non é casualidade que a reforma laboral se fixera por decreto lei, furtando tamén ese debate no Parlamento. Cando este tipo de reformas neoliberais se fan contra os intereses da maioría social, o Parlamento sobra. Porque, claro, é incómodo que haxe un debate parlamentar no que quede claramente exposto que este tipo de medidas non van a favor da xente, non van a favor do povo, van a favor da defensa de certos intereses moi determinados e cos que está aliado o poder. Si, imos ver, Núñez Feijóo descubre a verdade despois das eleccións. Durante as eleccións, Núñez Feijóo prometía que ia resolver a crise en 45 días, animaba os dependentes a acudiren aos tribunais a reclamar as súas prestacións, dicía que o problema de Galiza era o goberno bipartito, iso sí,
xa no propio debate de investidura descubre a verdade, di que vai dicir a verdade. Está ben, nunca foi unha das súas virtudes, non dicir a verdade, non é agora tampouco, pero o problema é que un goberno non está só para dicirnos o que pasa, un goberno está para actuar sobre a realidade e transformala. Iso é o que non está facendo este goberno, polo menos non está a facer nun sentido positivo. Que acontece? Que, home, cando o señor Núñez Feijóo di é que non podemos aplicar a lei de dependencia porque o Estado non nos dá cartos, pero oiga, vostede que fixo para ter un financiamento millor? Por que aprobou, por que asinou o sistema de financiamento que lle puñan diante sabendo que era un sistema discriminatorio e lesivo para Galiza? Home, fixo porque efectivamente é bon para Madrid, é bon para Valencia, é bon para outras comunidades gobernadas polo Partido Popular, pero claramente negativo para Galiza. Cando o señor Núñez Feijóo, o seu goberno, recoñece que os gandeiros galegos están cobrando polo leite o prezo máis baixo de Europa, pero din que non poden facer nada, malia teren instrumentos legais como os que utilizou o goberno bipartito, como os que utilizou o nacionalismo desde o goberno para actuar sobre o prezo da leite, como os contratos homologados, as interprofesionais, etc. Bueno, creo que este goberno, desde logo, a Galiza non lle fai ningún ben. E cando temos un goberno que é incapaz nin tan siquiera de presionar o partido que o sustente para que se aplique con os dados, que Galiza conte con máis competencias, neste caso en materia de tráfico, un xa se empeza a preguntar que peso ten Galiza no contexto estatal, que peso ten Galiza no marco do Partido Popular e cal é o peso que ten Núñez Feijóo. E xa como guinda o que estamos vendo. Este mesmo Núñez Feijóo que di que descubre agora a verdade, pero simplemente para relatala, non para actuar sobre ela, é o que, incumprindo os deberes legais e estatutarios, ataca a nosa lingua e ataca a nosa identidade con todos os medios que ten ao seu alcance. Cando o Bloque Nacionalista Galego impulsou a reforma da Lei Galega de Caixas, fixémolo con intención moi clara e nunca agachamos, non? Queríamos reforzar o papel social e o carácter social das caixas de aforro, queríamos reforzar o seu compromiso con Galiza, a través da súa obra social, a través da súa política de investimentos, a través da súa política crediticia, asegurando, ademais, ao mesmo tempo, a súa galeguidade, por tanto, establecendo valados que dificultasen ou impedisen a súa deslocalización, e queríamos tamén democratizalas. Nos, por tanto, cando impulsamos unha nova lei para impulsar unha nova caixa, novas caixas en Galiza, tiñamos moi claro que tiña que haber novas persoas ao frente. Para a nova etapa que se tiña que abrir, non valían os vellos dirixentes. Por meritorio que puidese ser o seu traballo, e por valiosa que noutro tempo puidese ter sido a súa aportación. Que sucede? Partido Popular e PSOE pactaron primeiro en Madrid unha reforma da Lei de Caixas estatal que abre directamente a porta á privatización das caixas, a través das cuotas participativas con dereitos políticos e a través de outras fórmulas que permiten que as caixas se desnaturalicen e se convirtan a todos os efectos en bancos, non? E perdan, por outro lado, a súa vinculación cun territorio determinado, como neste caso Galiza. Ese pacto continúa. Ese pacto agora exprésase a través dunha reforma puntual da Lei de Caixas, a través dunha reforma dunha disposición da Lei de Caixas, no sentido de permitir que cargos políticos en activo, está o señor Moreda e outros, non? E permitir que persoas que xa sobardan o máximo da idade, non? Que se establece na lei para poder seguir e facer parte dos órganos de goberno, podan durante 3 anos máis, durante ese longo período transitorio, seguir ao frente das caixas da nova caixa e xurdir da fusión. Entendemos que isto é un erro. É un erro porque vais estes primeiros neste período de transición onde marque a liña, se marque o camiño que vai seguir esta nova caixa galega. E, por tanto, ese camiño debe ser un camiño novo e non debe ser un acompasado dos erros que se comeron a difícil situación na que agora están. E pensamos que é un erro porque o que vai é retardar a representación da sociedade, do Parlamento, en definitiva, da Galiza real, nas asembleas e nos órganos de administración das caixas, tal e como o BNG sempre defendeu. Nova lei, novas caixas, novas persoas ao frente, iso é o que defende o BNG. Privatización, deslocalización
e que sigan os vellos dirixentes. Iso é o que defenden PP e PSOE, e iso é o que se vai confrontar agora no debate desta lei. Non deixa de ser curioso, non? Que unha proposición de lei aprobada por unanimidade no Parlamento galego, é dicir, co voto favorável do BNG, mas tamén do PP e do PSOE, que se debate no Congreso dos Deputados o día a seguir dunha gran reunión da Executiva Nacional Española, non? Do PP en Santiago, con ofrenda o apóstolo incluída, na que todos fixeron votos por a importancia de Galiza que ten para o Partido Popular e o gran peso político que ten Núñez Feijóo. O día seguinte, o Partido Popular no Congreso dos Deputados impide que esa lei vai adiante, é dicir, impide coa súa abstención, e impide tamén o PSOE co seu voto en contra, que Galiza poda iniciar o camiño máis de 20 anos despois, que a pode levar a ter as competencias en materia de tráfico e con ela unha policía propia como xa teñen Euskadi ou como xa ten Cataluña. Isto é o que hai. Entón, que uns e outros, despois de como actuaron no Congreso, poñendo non os intereses do Estado, senón certos incentivos por riba dos intereses de Galiza. Agora aquí que uns e outros están comprometidos, que un novo instituto les será garantía que ese instituto que Galiza necesita, a verdade, que nos fai, bueno, albergar moitos medos, non? Métenos moito medo acerca de cal pode ser a intención do PP e cal pode ser a intención do PSOE nesta materia, porque é evidente que a hora da verdade, cando hai que escoller entre os intereses de Galiza e outros intereses, sempre van defender o que lle digan desde Madrid. PP e PSOE en Galiza non son máis que sucursais. O señor Núñez Feijóo está en Galiza para facer carreira en Madrid e nunca vai contradecir, por moito que os galegos e por moito que o país lle vaya nese asunto, nunca vai contradecir as ordes que lle veñan de Génova. E a posición do PSOE, bueno, eu creo que xa coméntase por si soa.